tempo, se o ligades así por xeneracións é moi fácil. Todo isto ven, aquí se cantaban cancións. E bailábanse, sen unha pandeireta. Por exemplo, cantábanse jotas. Que é unha jota? Pois unha jota é unha peza con un ritmo ternado. Jotas bellas, son as máis simples. Por exemplo, Benedito Ratimento, Benedito Ratimento, amo vaciados de casa y a veces cano un momento. Ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero. Eu pensei a quem dixese que non me podían ver, non sei por que ni por que te destine yo saber. Ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero. Por niña tiquilache, non quile niña nailongue, y esa cerca campiaña y el arquear ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero. Este último que cantei, morreu miña tiquilaches no quilei miña nai, non esas cerchas da ciaña da xaron do Parroia e Galego. E Galego de Vilatuxi para arriba. E de Galego de Canteiros, verbos dos Sarginas. Os canteiros, tanto os de Pedra Miúda como os de Cantería, tiñan unha fala gremial. Tamén a tiñan os sorboneis, tamén a tiñan os testeiros, tamén a tiñan os telleiros, os cavaqueiros, os músicos, pero posiblemente a máis singular seña dos Sarginas. Eu estive en Forcarei, no 78 hasta o 83, e aí contaron estas historias. A fala dos Sarginas é a fala gremial, que falaban entre eles, de maneira que os homens da casa que estaban traballando non se enteraban de nada. Eles falaban de Oretaxida, que é a auga crente, a auga boa. Podían falar da fonte, que era a Oreteira, podían falar do río, que é a Oreteiro, podían falar de Oretar, que é o xover. Ou podían falar de mil historias. Eles manteñen unha conversación entre eles perfectamente, non te enteras de nada, absolutamente de nada. Lizocas é un coello. A igrexa Caicoa, que é vasco, e é euskera. Bueno, en fin, cantidade de historias. Vamos cantar unha xota con eles. Vamos cantar un himno. Cantamos con nos, non? Aprendedes o estribillo, Díase, non vayas á praia, ven co bairando pantas a saia, xa non vou, veo o baile chamalo tanto outra vez. Non vayas á praia, ven o baile levantas a saia, xa non vou, veo o baile chama levantou. Na taberna do Canedo, e pagar medio neto, a máis unha puñelada que me quita, se lo quero.
Mirade, esta é unha foto